O acondicionamento das instalacións e a adquisición de novo mobiliario modular e móvil facilitou que a Casa da Xuventude de Ribeira poida abrir ao público. Farao a partir do venres 24 de maio como un espazo versátil no que os mozos poidan reunirse e realizar todo tipo de actividades. Vai estar aberta oficialmente o venres 24 de maio, vai estar aberta con actividades multidisciplinares. Non queríamos abrilo sen máis, non queríamos abrilo para que obviamente a chavalada veña e sinta este espazo seu e estea libremente por aquí, pero tamén con monitorado e persoas que poidan aportar actividades ou dar ideas para que eles tamén así collan confianza e vayan propondo, porque iso é a filosofía que sentimos que ten que ser, non? Que esta casa é un espazo deles e que son eles os que primeiramente teñen que propor para que queren usalo. Nós priorizamos, en vista aos recursos económicos que tiñamos e a falta que tiña a Casa da Mocidade, pois priorizamos en dotar primeiramente este ano con mobiliario. E fixemos un mobiliario bastante versátil, tanto nesta aula polivalente, como na aula que ides ver próximamente. Son mobles, como vedes, que teñen rodas e son plegables as mesas. A nosa intención é que non sexa unha aula fixa, que todos os mobles se poidan quitar ao antollo da xente para que dé uso para múltiples actividades. Nas próximas semanas desenvolverase un obradoiro de creación audiovisual e outro de repostería creativa en inglés que se compaxinarán coas actividades libres de lecer. A entidade de Ribeira Crea propúxonos facer un obradoiro audiovisual. Ela vai a facer ese obradoiro, pois, aportando formación e información, ela está formada niso, entón vai aportar formación e información sobre esa materia do audiovisual, van a facer curtametraxes, e máis curiosidades sobre iluminación, toda a parte técnica que ten ese mundo, e vai a dar ese obradoiro comezando xa o primeiro venres. A casa vai estar aberta de 5 a 9, non sei se vos lo comentei, pero volvo a remarcalo por se acaso. Vai haber tamén un día un obradoiro de repostería creativa en inglés. Polo momento, a Casa da Xuventude abrirá todos os venres en horario de tarde, aínda que a intención do Concello é ampliálo a toda a fin de semana tralo verán.